A lonxa de Ribeira rexistra unha caída de capturas de especies tan importantes como a xarda, a anchoa ou o polvo. A parte positiva é a aparente recuperación da sardiña. A lonxa de Ribeira subastou no que vai de ano menos peixe que no anterior. O patrón maior de Ribeira, Xosé Antonio Pérez Sieira, afirmou que houbo un descenso de quilos capturados e fixo especial mención á desaparición do polvo en Ribeira e tamén en Galicia. Este ano variamos moitísimo en kilos en capturas, non? Variamos en kilos en capturas, debido a moitísimas circunstancias, non a unha, nin dúas, nin tres, senón a moitísimas. O que si detectamos é que este ano tivemos bastante moi bons precios, non temos tanta queixa a nivel de precios, tanto no marisco como no peixe, que se está vendendo moi ben. Non hai tanta cantidad de peixe, non se está vendo, porque vas á lonja todos os días e vese que non está vendo tanta cantidad de pulpa. O de pulpo xa, bueno, xa foi este ano, foi un dos anos máis desastrosos que acordamos xa hai 50 anos, non? De noite para a mañán, que fagase unha veda, que ainda deixastes pulpo, e depois cando empezas que xa non haba pulpo, que desaparecera. Pero, bueno, sabemos que foi unha cousa atípica. Pérez Sieira apuntou que este descenso de quilos descargados en Ribeira produciuse porque numerosos barcos que soen traballar na zona e venden o recurso na lonxa local tiveron que moverse ata o País Vasco para poder pescar. Temos un pouco de menos de vendas de kilos en capturas, porque tamén a flota non estuvo vendendo toda aquí, porque tuvemos a campaña da xarda, que estuvemos na parte do norte no País Vasco e Asturias, tuvemos a campaña da anchoa, que os barcos todos de aquí foron tamén para o País Vasco. Entón, como tuvemos varias campañas diferentes, aquí este ano tampouco o xurel estaba desaparecido, non houve cantidades de xurel, entón a flota que traballa outras especies, como a anchoa, que sí que houve anchoa, que se sacou, aínda que non foi un moi bo precio, porque era un tamaño moi pequeno, non era moi grande, pois os barcos non traballaban pola nosa zona, estaban traballando máis ben de Asturias hasta o País Vasco. Entón, claro, as vendas aí reflejase moitísimo as vendas cando os barcos non traballan por aquí, non? O patrón maior de Ribeira indicou que esperan que especies tan importantes para o sector como son o polvo e a sardiña se recuperen. Esperemos que este ano que se vaya cambiando un pouco mellor, que vai aparecendo máis o que é pulpo, que si xa apareceu, por exemplo, o pasa que é moito pequeno, e que se vaya recuperando a especie, a ver como buscamos outras fórmulas, outras solucións. Non se ve moito peixe aínda, o que si se ve é unha especie que o ano pasado tamén estaba desaparecida, que é a sardiña, que tiñamos problemas ca sardiña, e vese que recuperou un montón, algo se lle fixo ben, beneficiou que desobou a sardiña e se manteu aí, non?